Ponte Caldelas é unha vila tranquila da provincia de Pontevedra, marcada pola auga do río Verdugo, polas pontes de pedra e polas rúas pequenas nas que a vida adoita pasar sen grandes sobresaltos. Pero en novembro de 2015, esa tranquilidade rompeu cun crime que conmocionou a contorna e que anos despois acabaría nunha condena firme por asasinato. A historia non comeza nunha noite escura, senón nunha relación que xa viña de atrás. Marcos mantivera unha relación intermitente con Sandra, unha muller que estaba casada con Manuel. Co paso do tempo, aquela situación persoal converteuse nun conflito cada vez máis tenso. O que para uns podía parecer unha historia de celos ou de ruptura acabou entrando nun terreo moito máis grave, o da violencia que chega a unha casa e destrúe unha familia. Segundo recolleron despois os tribunais, Marcos acudiu ao domicilio de Manuel en Ponte Caldelas. Alí soubo que Manuel seguía vivindo coa súa esposa. Nese momento produciuse o ataque. O tribunal considerou probado que Marcos tirou a Manuel ao chan e lle deu varias coiteladas en distintas partes do corpo. A vítima morreu no interior da súa propia casa. O xurado cualificou o ataque como sorpresivo e inesperado. Esa expresión é importante, porque significa que Manuel non tivo unha oportunidade real de defenderse. O Tribunal Superior de Xustiza de Galicia insistiu despois nesa idea. O relato dos feitos era claro en canto a que a vítima non puido reaccionar ante unha agresión repentina. Tamén se indicou que algunhas lesións podían responder a movementos automáticos, non a unha defensa consciente e organizada. O caso chegou á Audiencia Provincial de Pontevedra. Durante o xuízo, Marcos recoñeceu a súa responsabilidade e pronunciou unha frase que quedou recollida na crónica xudicial. Declarou que era culpable e pediu que non tivesen piedade con el. Esa confesión tivo peso como atenuante, aínda que non evitou unha condena severa. A sección cuarta da audiencia condenou a Marcos a 18 anos e medio de prisión e a 8 anos de liberdade vixiada. A sentenza considerou no autor dun delito de asasinato con aleivosía e ensañamento. Ademais, impúxolle unha prohibición de achegarse e comunicarse con Sandra durante 23 anos. Tamén fixo indemnizacións para a familia de Manuel e para a súa viúva. A defensa tentou rebaixar a pena. Alegou que puidera existir un forcexo e que a vítima si tivera algunha posibilidade de defensa. Pero esa versión non foi acreditada polo xurado. En 2020, o Tribunal Superior de Xustiza de Galicia confirmou a condena. Segundo o tribunal, non había base para cambiar o relato probado, a agresión foi inesperada, a vítima estaba nunha situación de clara inferioridade e non se podía eliminar a aleivosía. Este crime quedou na memoria de Ponte Caldelas non só pola brutalidade do ataque, senón tamén polo lugar no que ocorreu, unha vivenda, un espazo que debería ser seguro. A historia de Manuel, Sandra e Marcos mostra como unha relación rota, cando se mestura coa obsesión e coa violencia, pode terminar nunha traxedia irreparable. Hoxe, ao mirar as imaxes da vila, o río e as pontes, é difícil imaxinar o impacto que aquel suceso deixou nas persoas próximas. Pero a resolución xudicial permite reconstruir o esencial. Un home foi asasinado na súa casa, outro recoñeceu a súa culpa, e a xustiza confirmou unha pena de 18 anos e medio de cárcere. Contar este caso non debería servir para alimentar o morbo, senón para lembrar que detrás de cada titular había unha vida interrompida, unha familia ferida e unha comunidade que tivo que convivir co eco dun crime inesperado. En Ponte Caldelas, como en tantos lugares pequenos, a memoria queda pegada ás rúas, ás conversas e aos silencios.